diputados para a maioría absoluta. E dice que é inexcusablemente o que queremos é un concello para intentar, que foi cando comenzamos a legislatura. Nos queremos, decimos que estamos na Champions League. O Partido Socialista, cantos máis parados había en España mes a mes, repetían eso, que nos achegaron os nosos actos para escutar, para reflexionar. Teñen en común as propostas dun partido que é o partido mayoritario e que é o partido que ten a responsabilidade de garantir esa recuperación a concertas, que hai que ir a primarias, que hai que ir, pero por que non acepta a regla básica para regenerar a vida? Como a lei posibilita que o alcalde non sexa elegido polos vecinos, senón polos concelleiros. Onde aprendín a ler e a escribir, que é o momento máis importante da vida. Dixo hoxe a ministra Fátima Báñez de que este ano as previsións do Ministerio Social, desde o punto de vista sanitario e desde o punto de vista educativo. Vimos aquí a facer propostas, vimos aquí a pedir a confianza da xente, e vimos aquí a